¡Hola, gente de ciencia! ¡Hola! En los próximos minutos investigaremos cale o motor capaz de mover las placas tectónicas y faremos un modelo con acuario, este que tenemos aquí, para que comprendáis cómo se forma una corriente convectiva. A primera teoría correcta, defender una o escocesa Arthur Holmes a principios del século XX. Sobre este xeólogo xa vos falamos no vídeo sobre a teoría da deriva continental. Este científico foi o primeiro en comprender as consecuencias mecánicas das diferenzas de temperatura no manto terrestre. E tamén defendeu a teoría da deriva continental proposta por Alfred Wegener, nun tempo dela no que era moi rexeitada polos seus colegas, especialmente os norteamericanos. De feito, o seu libro Principios de Xeoloxía Física remata cun capítulo adicado á deriva continental, o que contribuiu a establecer posteriormente o modelo da expansión do fondo oceánico. Espera, espera. É que un tempo máis tarde foi parte esencial da teoría da tectónica global. Pero non foi iso o único que fixo Holmes, pois foi pioneiro no uso da datación radiométrica de minerais para pescudar a idade exacta das rochas. Pero esa é outra historia. Certo. Imos entón co motor que move as placas. Pero mellor, vamos a buscar un sitio no que haxa menos luz para que o vexades moito mellor. Ata a data, ningún dos modelos propostos explica satisfactoriamente todos os aspectos dos movimentos das placas, verdade, Adela? Porén, todos coinciden en que a forza que as move ten a súa orixe nas diferenzas de temperatura do interior terrestre. O modelo máis aceptado na actualidade describe a existencia de correntes de convección moi lentas que afectan a todo o manto. Imos simular isto con este modelo. A auga deste acuario representa o manto terrestre. Embaixo de centrado, colocaremos esta bolsiña de Schelke. Isto representa un punto quente, que son lugares nos que o manto se atopa a maior temperatura. Para representar as zonas de maior temperatura, colocaremos nos extremos estas bolsas de xel frío. O noso modelo xa está preparado. O noso acuario ten agora unha zona de maior temperatura que está no centro e dúas zonas menos quentes nos extremos. Imos agora co fascinante. Temos aquí estas xiringas que vamos a usar para engadir tinta azul nos extremos. E vermella no centro. O que observamos na tinta vermella é que se produce un fluxo ascendente debido á diminución da densidade da auga ou estar máis quente. Isto é similar ao que acontece no manto, xa que existen penachos ou plumas moi quentes que ascenden ata a litosfera. Isto na superficie forma o que coñecemos como puntos quentes. A tinta azul observamos que permanece abaixo, debido á maior densidade da auga fría. Fixádevos como se move gradualmente cara ao centro a medida que sustitúe a auga que ascende. Posteriormente, a tinta azul tamén elevarase ou quentarse. Ademais, observamos aquí un fluxo descendente debido a que a auga superficial comeza a refriar. O que estades vendo é unha corrente convectiva. Isto simula a litosfera oceánica fría e densa que penetra no manto nas zonas de subducción. Descenderá ata chegar ao límite entre o manto e o núcleo. Ao facer isto, tira da placa e causa o seu movimento por arrastre. Estudos recentes de tomografía sísmica revelannos unha nova imaxe da estrutura interna da Terra a partir da lectura dos tempos e traxectorias tomadas polas ondas sísmicas ao atravesar o seu interior. Estes indican, no límite do manto con núcleo,
a presenza da chamada capa de 2'. Esta capa presenta un grosor irregular de entre 100 e 400 km entre o manto e o núcleo. Pénsase que pode estar formada polos fragmentos máis densos do manto que quedan aboiando sobre o núcleo externo de aínda maior densidade. Isto é algo similar ao que vedes nesta copa con agua a que lle engadimos café moído. Os fragmentos máis densos descenderán ata formar a capa de 2' sobre o núcleo externo. Isto tamén explicaría o gradiente xeotérmico da Terra. As rochas da Codia conducen mala calor, actúan como illante térmico e a superficie permanece máis fría, mentres que o interior do planeta está moito máis quente, alrededor duns 5.000 grados centígrados. O principal mecanismo evacuador desta calor interior foi e seguirá sendo por moito tempo o vulcanismo, que son fiestras o interior do noso planeta. Bueno, Adela, pues aquí rematamos o vídeo, parece che. Parece moi. Pues lembra de palabras do Nobel Richard Feynman. Hay que ter a mente aberta. Sí, pero non tanto como para que se che caia o cerebro. Ah, qué bueno. Hasta luego. Hasta pronto.